Rexeitamento. Renuncia. Incultura. Raiva. Impotente. Desconsideración. E incomprensión. Insultada. Indignación. Dentro de nada vanse facer 100 anos desde que as Irmandades da Fala reclamaron o lugar que lle correspondía ao galego nesta terra. E desde hai máis dun cuarto de século temos un estatuto de autonomía e unha lei de normalización lingüística. Despois de tanto tempo, hai cousas que cambiaron pouco, mas tamén alcanzamos algúns logros. Todas as conquistas para o noso idioma foron sempre grazas á presión da sociedade que non se resigna. O que ides ver aquí é unha mostra da vulneración dos dereitos lingüísticos na nosa historia recente. Coñeceredes persoas que padeceron discriminacións por falar a súa lingua, a galega. Persoas que non puideron realizar as actividades máis elementais. Persoas que as administracións ignoraron. Veredes unha ferrola expulsada da consulta médica. O alcalde dun concello onde o galego non é oficial, mais onde os veciños e veciñas falan e senten en galego. O xerente dunha empresa sancionada, en plena democracia, por usar o galego. A unha parella que quixo casar na súa lingua. A un traballador que gañou un preito para poder usar o galego no seu traballo. E a rapazas e rapaces que querían ler a Astérix e usar o telemóvel sen ter que mudar de idioma. Esta fita devólvelles a voz a aqueles e aquelas que padeceron por quereren usar a súa lingua. O seu exemplo demóstranos que podemos lograr o que é noso se non desistimos. Esa voz é unha afirmación da cidadanía, unha mensaxe rotunda cara ao futuro. Tras 100 anos de reivindicación, tras 25 anos de leis, queremos aquí, na nosa terra, e agora, no século XXI, os nosos dereitos. O problema foi que ao solicitar o papeleo para contraer matrimonio no Rexistro Civil de Santiago viñan redactados en castelán. Estábase cumplindo a normativa, pero había pais que non estaban de acordo en que tuveran galego na escola e nos queríamos para os nosos fillos unha educación en galego. Cando eu teño que comunicar con un centro de control establecido en Bilbao, que antes estivera na Coruña, se dá a circunstancia de que me sae un compañeiro que me di que non quere falar comigo se eu non falo en castelán. Lanzase unha campaña editorial en toda Europa para presentar a última aventura de Astérix e Obelix. En España presentábase en español e en catalán, pero en galego non. Isto que estou a falar eu agora, para esos políticos non podía ser galego porque non estábamos en Galicia. Cando fun a un dentista e empeza a explicar cal é o problema que teño, pois que non acepta que lle fale galego. O catalán pois estaba nos móviles e o galego non, entón decidimos mandarlle cartas aos operadores para comentar de que nós tamén tiñamos dereito a ter un móvil en galego. Fixo o seu requirimento a través da Consellería de Industria para que advertiran a empresa en cuestión, a Ericamel, de que non debía seguir usando o etiquetado en galego, non? Os casos que saen neste documental, que se ven ao longo del, o que demostran, na nosa opinión, é que, primeiro, en Galiza existe, aínda que se queira ocultar e aínda que se queira negar, un conflito lingüístico, existe unha situación real de discriminación de moitas persoas que sofremos todos os días problemas por utilizarmos a nosa lingua e por querermos vivir nela con dignidade e con normalidade, como calquer ser humano de calquer lugar do mundo vive no seu idioma, e por outra parte tamén o que queremos dicir é que estes casos que se ven ao longo do documental saen porque hai xente, as persoas protagonistas deles, saíron á luz, fixéronos públicos, denunciáronos, hoxe non los están contando ou non los teñen contado xa.
De outra maneira, son casos que non se coñecerían, como non se coñecen moitos dos casos que todos os días acontecen seguramente en cada recuncho do noso país, que pasan por alto ou ben pois nunca se van chegar a coñecer porque as persoas que lles acontecen nunca dan o paso de denuncialos. Pero precisamente para nós, para a Mesa pola Normalización Lingüística, o fundamental é que se coñezan para que se evidencie que aquí temos un problema, para que se evidencie que aquí temos unha lingua que non ten unha situación normalizada, unha situación que hai que normalizar, e o que queremos fundamentalmente é que ese conflito se supere. E a única maneira de superar o conflito que hai é poñendo en evidencia, facendo público e recoñecendo que existe, non? Porque o que se mete debaixo da alfombra é como que non existe porque ninguén o ve. Emilio traballaba en Telefónica cando esta empresa decidiu trasladar algúns servizos de atención desde a Coruña á cidade de Bilbao. Estes procedementos, as deslocalizacións, nunca poden supor a perda de dereitos no traballo, mesmo en cuestións de lingua. Así llo recoñeceu unha sentenza xudicial. Bueno, pois o problema xurde cando eu teño que comunicar con un centro de control establecido en Bilbao, que antes estivera na Coruña, co que me viña comunicando sen problema ningún, pero no ano 2004 se dá a circunstancia de que me sae un compañeiro que me di que non quere falar comigo se eu non falo en castelán. A raíz deso, pois a seguinte vez que eu comuniquei con ese centro, saeme outro compañeiro que o que me di é que teñen aviso de que en canto eu saia, é dicir, en canto eu me comunique con eles, se non cambia a castelán, que avise ao xefe. A pesar disso, pois eu lle comunico os datos que lle teño que comunicar, esa persoa mos entende, porque de feito repítemos en euskera, como eran datos numéricos, eu comprobo que efectivamente os entendera todos correctamente, e logo pásame co seu xefe. O seu xefe intenta que eu cambie o castelán, eu non cambio, non o creo necesario porque a comunicación é positiva, é dicir, nos podemos entender. A empresa entende que eu desobedezo unha orde, o cal é absolutamente falso, é dicir, eu non desobedezo a orde de comunicarme con Bilbao, que é do que se me acusa, senón que o que eu non fago é cambiar ao castelán, que é o que ela quere que faga. Entón, pois, non teño máis remedio que recurrir á vía judicial. Vía judicial na que se produce unha sentencia favorable para min, na que se me recoñece que a empresa non pon os medios apropiados para evitar que a conculcación dun dereito fundamental como é o emprego da miña lingua se respete e, por tanto, pois obriga que a empresa retire a sanción e a partir de aí, pois, ben. Días despois de que se promulgase o decreto de normalización de 1995, un colexio de Palmeira, en Ribeira, recibía un expediente xustamente por aplicalo. Novamente, o mundo ao revés. Era o pago da administración educativa ao director deste centro, Mariano Vidal, o profesorado, os pais e as nais que aprobaran a galeguización, tal e como dicía a lei. Pois en aquel momento formábamos parte da APA do colexio de Palmeira e en ese momento xurdeu un problema lingüístico e hubo unha división de APA. A partir de entón, pois, unímonos precisamente para que se cumplira esa normativa e se fixeran valer os dereitos do colexio, de cumplir todo. Bueno, nos queríamos unha enseñanza en galego para os nosos fillos, evidentemente. Loitamos por eso, para que eso fora adiante, ou estábase cumplindo a normativa, pero había pais que non estaban de acordo en que tuveran galego na escola, e nos queríamos para os nosos fillos unha educación en galego. Daquela se daba só en galego o que era a lingua galega, e máis o conocimiento do medio, que é a historia, a xeografía. Entonces, desde o Consello Escolar se propuxo que para fomentar o uso do galego se collera unha asignatura que se considerara de prestixio dentro da primaria, non? Como podían ser as matemáticas. Eu chamei por teléfono directamente desde o colexio ao delegado para informarlle
de se estaba informado do enfrentamento que se estaba producindo en ese momento no pobo, non? E que era moi grave ese enfrentamento. E se ele tomaba conciencia do que estaba pasando en ese momento no noso pobo. Tildaronnos e empezaron a decir de que todo o que el montase que era por política. E tamén tuvemos unha entrevista co delegado de Educación dicindo que, bueno, o colexio en ese momento estaba cumplindo a normativa vixente e que por favor, informase aos pais que non estaban de acordo con eso, porque eles insistían que o colexio estaba dando galego, o sea, por encima, non? O sea, que estaba dando máis galego do que a lei lle daba. O profesorado sinteuse moi mal, non? Bueno, só tiñan que decir eles, non? Pero era unha xente moi traballadora, lles encantaba o que facían e de repente víronse como sobrepasados. Non contaban con que sucedera aquelo. Incluso dentro dos nenos había división, non? Porque nas casas se falaba deste tema e eles, pois, bueno, eran un pouco as vítimas de todo isto, estaban no medio, non? O que querían era que as eleccións pasaran, en aquel momento estábamos en eleccións, e unha vez que as eleccións pasaron, pois a administración actuou como tiña que actuar. É dicir, mandou un escrito dicindo que o colexio cumplía a normativa. E entonces, a partir de aí, é cando o conflito empezou a remitir. No ano 1992, a Consellaría de Industria expedientou a empresa de Arzúa Ericamel por etiquetar en galego os seus produtos. A empresa non incumpría lei ningunha, mas a Xunta intentou sancionala. Tempo despois, as cousas cambiarían. A raíz dunha inspección rutinaria do Ministerio de Sanidade e Consumo de Madrid, pois unha toma de mostras que conseguiron nun establecemento de Galicia, foi analizado, levado, unha inspección rutinaria que se soe facer con todos os alimentos, non? E ali deronse conta de que había un erro, o resto do mel, os parámetros físico-químicos, o que é a calidade do mel, non había duda ninguna, pero si tiñan unha duda que era que non entendían o que poñía, o sea, porque estaba etiquetado en galego, non? Entonces, para eles, aquilo foi unha irregularidade. E así o comunicaron á Consellería de Industria e a través da Delegación de Consumo se nos fixe un requirimento para que procedéramos a etiquetar no idioma español, que era o idioma oficial, según a interpretación de Madrid. Ben, eso chocaba coa legislación naquel momento vixente xa dos anos 95 en Galicia, que permitía etiquetar en galego ou etiquetar en castelán ou etiquetar nos dous idiomas, incluso se quixeran. Pero se entende que o funcionario que recibeu a notificación desde Madrid, pois así a cursou, ni na leu, supoño que se a chega a ler, non actuaría como actuou, non? Supoño que pola cantidade de traballo que teñen, pois que non dan manexado tanto papel como se está fabricando hoxe en día na administración, pois cursouse ao requirimento advertindo ou apercibindo de alguma maneira un apercibimento para que etiquetáramos en español e de non facelo, pois que de alguma maneira nos ativéramos as consecuencias, non? O sea, que incurriríamos nun delito administrativo, de alguma maneira. Ante a situación, o que fixemos foi procurar darlle a máxima divulgación posible, non? Fixérase unha roda de prensa na que colaborou con nós moi activamente a Asociación de Funcionarios de Galicia e outros empresarios, como Ramón Castromil, conocido tamén pola defensa do idioma, non? E a raíz deso, e o eco que tuvo na prensa, digamos que a administración pois recapacitou e se deron conta do erro que cometían. Nos fixemos as alegacións oportunas no seu momento, en base á lei e á legislación que nos permitía poder etiquetar así. E despois, ainda por riba co apoio digamos, dos medios de comunicación e o eco que naquele momento isto tuvo, pois sirveu para que a administración recuara na súa insistencia. Lubián é unha vila da provincia de Zamora, a poucos quilómetros da fronteira con Ourense e a poucos tamén con Portugal. Porén, como non está na Comunidade Autónoma de Galiza, en Lubián o galego non é oficial.
Iso provocou situacións moi fortes de discriminación. Felipe leva toda a vida loitando como mestre e como representante político porque se recoñeza a súa lingua. O seu esforzo está a dar resultados. Como procurador nas Cortes de Castela e León, durante 3 legislaturas, desde o ano 95 ata o 2007, pois todas as iniciativas sobre o galego para o Bierzo e para aquí para Seabra, todas pasaron por a miña man, fun o portavoz, o ponente, absolutamente todo, tanto en pleno como en comisión. Entón estou a falar de proposicións non de lei relativas ao ensino do galego no Bierzo e nas Portelas, a creación da Escola Oficial de Idiomas de Ponferrada, e nada máis. Pois eu sempre tuve, desde rapaz, a idea de que estábamos a falar galego como única lingua naquel tempo, cando eu era rapaz. No tempo de Franco, ninguén, é unha cousa curiosa, ninguén nos decía que falábamos mal ou que tiñamos que falar de outro xeito. E agora que estamos na democracia, pois hubo algún problema que o superamos dun xeito bastante doado, eso desde o punto de vista lingüístico. Aí, nun principio, sobre todo no entorno meu, onde eu me movía na política, políticos zamoranos que opinaban que de falar galego aquí, que eso non era certo, que aquí falábamos unha cousa parecida ao galego, pero isto que estou a falar eu agora, para esos políticos non podía ser galego porque non estábamos en Galicia. Logo hubo un momento en que o feito de que a Real Academia Galega hai 3 anos ou 4 me nomeara a min membro correspondente da Real Academia Galega, saiu nos medios de comunicación daqui de Zamora, fixéronme entrevistas, non hubo ningún comentario en contra. Eu creo que a partir dese momento gañou moito crédito o feito de que isto é galego, non encontro xente do entorno que este en contra nin políticamente, nin socialmente, pois das ideas que eu vou difundindo, nas que sempre estuve a creer. As alumnas e os alumnos do IES Esparís de Brión pedíronlles ás compañías telefónicas móviles e atención en galego. Tamén lle pediron a Salvat Bruño que editase os cómics de Astérix na nosa lingua. Aínda que a pasos lentos, as súas reivindicacións non caeron no baleiro. Vivir en galego é un dereito a reivindicar. Creo que houve 2 iniciativas moi importantes no Instituto de Brión. Unha delas, a primeira, foi no 2004 e foi unha iniciativa para reivindicar a lingua, o uso da lingua galega nos móviles, na configuración dos móviles. Hai 2 anos un curso decideu que todo o galego tiña dereito a ter un móvil coa súa lingua e decidiuse poñerse en contacto coas compañías de teléfonos e falar con eles para ver se nos podían axudar para que o galego asistise na comunicación telefónica. Xurdiu nunha clase pensando que o catalán pois estaba nos móviles e o galego non, entón decidimos mandarlle cartas aos operadores para comentar de que nós tamén tiñamos dereito a ter un móvil en galego. Mandaron as cartas ás distintas compañías, entón responderon todas de maneira bastante violenta, tendo en conta que eran rapaces de 15 anos, pois dende a carta de Motorola que viña dirixida a unha nena que se chamaba Alicia e inmediatamente despois puñan estimado señor, non? Termos moi técnicos, onde ellos dicían que non existía obriga legal atendendo o artigo número non sei que, non sei cantas, de que o móvil estivese configurado en galego, entón que eles non iban facer. Compartiron a experiencia con todos os centros de Galicia, a través da Mesa pola Normalización Lingüística, enviouse unha unidade didáctica que ia incluída na presentación do Correlingua daquel ano, de maneira que foron moitas e moitos os rapaces de toda Galicia que participaron, que lle preguntaron ás compañías por que o seu móvil non estaba en galego, non? E ao ano seguinte a experiencia foi Astérix e Obélix, non? A principio do curso 2005-2006, pois lanzase eran unha campaña, non, editorial en toda Europa para presentar a última aventura de Astérix e Obélix. Entón non recordo exactamente, era en moitos países, en moitísimas linguas, non? E estrenábase un día en concreto en toda Europa.
Esta iniciativa xurdiu no IES de París, cando nos chegou a noticia de que había o cómic en galego e ninguén o quería traducir. Así que nos puxamos a recoller firmas e a mandar cartas a xente importante. Deciden escribirlle unha carta ao presidente de Salvat Bruño preguntándolle por que motivo a última aventura de Asterix e Obelix non vai existir en galego. Xa coa primeira carta empezaron a xuntar firmas polo instituto apoiando aquela idea e algúns dos pequenos decidiron, coa mesma folla coa que se estaban recollendo firmas no instituto, facer o mesmo nas aldeas, non? Ian casa por casa, algúns con verdadeiro entusiasmo, non? Petando nas portas, explicándolle a xente o que pasaba e se querían firmar. Foi moi bonito porque nunha semana xuntaron, non me vou esquecer nunca, non? 929 firmas e llas enviamos ao presidente Salvat Bruño, que nunca lles contestou. Unha amiga da nosa profesora de galego, Patricia, foi a Portugal e comproulle o cómic de Asterix e Obelix, o Ceo Cais nos enría, en portugués, e nós traducímolo por ese libro. Eles adoptaron aquel cómic como propio, non? Cada un puxo o seu nome na primeira páxina e foron turnándose para ler, non? Aquel cómic en portugués, que para eles ademais foi unha sorpresa descubrir, non? Algo tan tonto como que ningún cativo ou cativa galega con un pouco de esforzo ten problema para ler en portugués. Fotocopiamos o cómic, fixemos unha copia coas globos en branco e foron facendo unha traducción bastante simpática, non? Do que era o cómic do portugués para o galego, encuadernámolo, de maneira que se sentían moi orgullosos porque eran os propietarios do único cómic, non? Da única versión daquel cómic que existía en galego. Ademais, fora moi curioso porque en Cataluña, o día que saiu o cómic, puxose nas librarías e nos quioscos ás 9 da mañán, e na portada había unha gralla. De maneira que se recolleu a edición e non sei, as moi poucas horas tiñan unha nova edición do cómic. Os cataláns tiveron 2 edicións cando nós non tivemos ningunha, non? Hai anos, Tareixa entrou un día nunha consulta médica de Ferrol, no dentista concretamente. Só precisaba a atención dunha persoa que se ocupase dos seus problemas dentais. A súa sorpresa foi grande cando se decatou do que pasaba ali dentro. Bueno, pois resulta que eu tuve un problema ao acudir ao dentista, cando fun a un dentista, e que atopoume con que cando xa estou sentada no sillón, e xa con o babeiro posta e todo, e lle empezo a explicar cal é o problema que teño, pois que non acepta que lle fale galego, pero así, sin máis nin máis, é que me retira o babeiro e me di que non me atenda e que me vaya, que saia da súa consulta. A raíz da situación na que me atopo cando saio da consulta de total perplexidade, pois decido que non pode ser, que non sexa atendida porque eu falo galego. Chamo ao seguro médico e lle digo que o que me acaba de suceder, que non fun atendida, que estou con dor na boca e que non fun atendida polo dentista. Entón, bueno, eles me din que claro, que non poden facer moito con respecto ao tema da lingua, pero sí con respecto a buscarme outro médico axiña que me atenda para solucionar o problema. De todas maneiras, eu lles fixen chegar por escrito a miña reclamación, non? Porque ademais, bueno, un pouco lles exixía un pouco que no Concello hai unha lei unha ordenanza de normalización lingüística e que como empresa privada tiñan que cumprir. Xurxo e Chus decidiran hai tempo casar e quixeron facelo na lingua en que medraran, na lingua en que namoraran. A partir de aí, todo foi unha odisea para poder cumprir un trámite tan sinxelo. Os papéis tiveron que ir e vir máis dunha vez. O problema foi que ao solicitar o papeleo para contraer matrimonio no Rexistro Civil de Santiago viñan redactados en castelán. Nos dixeron que, debido ao exceso de traballo que tiñan, tardarían como 2 ou 3 meses en darnos os papeles traducidos. Para máis, cando nos comentou que o xuiz que celebraría o casamento non é galego, co cal poderíamos casar cun intérprete. E despois tamén, tempo máis tarde, cando fomos recoller o libro de familia, viña cos apuntamentos en castelán, e tivemos que outra vez reclamar para que viñeran escritos en galego.
Ante estes feitos falamos cos da Mesa pola Normalización Lingüística que se entrevistaron co secretario do Rexistro Civil. Tamén lle diron pulo nos medios de comunicación e nós tamén reclamamos o Valedor do Pobo. A atitude que observamos por parte de algún persoal do Rexistro Civil foi de desinterese e deixadez, pois non é normal que nos digan que teñamos que agardar 2 meses para que nos traducen os papéis. E máximo, cando tuvemos algúns papéis, tuvemos que traducilos nós. Entón, bueno, pois, a non lle chega que teñamos que pagar o salario, que ainda por riba temos que facer noso traballo. A situación quizás variou moi pouco. Quizás transcurriron 12 anos, pero a situación de intentar que o noso idioma e a nosa cultura avance sigue, vamos, na mesma liña de luchar para que sexa posible. Non se ten avanzado tanto como se tería que ter avanzado co tema da utilización do idioma, de utilizar o galego como algo natural, como lingua propia, como lingua nai, e que eso non se vive así, se vive de outra maneira, eu penso que por unha gran parte da sociedade galega todavía. A Administración deberá ser a primeira en dirixirse á cidadanía en galego, tanto na fala como na escrita. Debe ser quen este pola normalización do idioma. O que lle pediría a Administración é que se non poden apoiar ou se non poden interpretar en positivo ou tratando de non lesionar os nosos intereses, polo menos que non fagan nada. Se non o poden facer para ben, polo menos que se queden quietos, que non fagan nada. O papel fundamental da Administración non constitúe, non é o solucionar estes casos, senón é a prevención destes casos. E a prevención aquí, desde logo, sí sería posible, se se tomara en serio os dereitos lingüísticos das comunidades que temos unha lingua propia distinta do castelán. Todas as institucións teñen que respaldar a cultura, e dentro da cultura pois hai que falar do patrimonio, e dentro do patrimonio, o patrimonio inmaterial, a tradición, a fala, as costumes, todo iso teñen que ser sempre ben acollidas e respaldadas por as institucións. Eu creo que tal vez sexa o máis grave, non? Que provoca moita indignación, que xente que se supón que está por riba, moi por riba dos chavales, non? Da rapazada, pois garde silencio, non? O señor de Salvat Bruño, que non se digna a contestar a unha carta con 1000 sinaturas, pois parece insultante, non? Ou pois a señora unha política, non, con un cargo importante na lingua e unha iniciativa así, non, que supoño que non lle chega todos os días, pois que siquera colla o teléfono ou mande unha carta que non lle custa absolutamente nada. Pois a satisfacción que obtivemos foi que basicamente traducir o noso cómic e deu-nos a sensación de que fixemos algo pola nosa lingua. Sentímonos moi satisfeitos por ter reivindicado que na Administración utilizaran o galego na escrita con nós. E tamén por moita xente que nos animou, nos felicitaba, incluso xente descoñecida. Pero máis satisfacción nos daría que fora directamente a Administración a que se dirixíranos en galego. Pois a min paréceme que os que opinan de maneira diferente de diante de min xa casi non se atreven a manter o tipo, a manter o debate, porque consideran que os meus argumentos son os argumentos contundentes. Eso pues, te dá unha satisfacción porque ves que te ganache un respeto non solamente entre a xente que vive contigo diariamente, sino con aquelas outras personas que ao mellor son rivais políticos, te respetan porque saben que eres contundente nos argumentos e seguramente porque saben que tes toda a razón. Pois a satisfacción que obtivemos foi o saber que o conseguimos, o orgullo de saber que fixemos eso pola nosa lingua e que todos temos o dereito de ter a nosa lingua no noso móvil, con só chamar a un número de teléfono. Dende logo, teño claro que se me voltara a suceder, que voltaría a facer o mesmo, non? Polo que decía antes, pola miña propia dignidade, non? Como persoa. No caso de que se nos puxese por diante outra reivindicación polo estilo, pois, sí, exactamente igual. De feito, todos os anos existe algún motivo para facer algo por un estilo, Por suposto. A satisfacción é a satisfacción do traballo ben feito. É de que estás donde debes estar e á altura dos tempos. Cando un
defende os seus dereitos, consigue que se lle recoñezan e pode exercelos, indudablemente a satisfacción é enorme. Transcurridos estes 12 anos, xa temos os fillos adultos, universitarios, e sabemos que non nos equivocamos en nada e que loitamos porque tiñamos que loitar e estuvo ben. A Mesa pola Normalización Lingüística é unha asociación que naceu hai máis de 20 anos para reclamar o dereito a poder vivir en galego, e da que poden ser membros todas as persoas que compartan este mesmo obxectivo. Hoxe é a organización cultural galega con máis membros, pero necesita aínda máis socias e socios para poder ser decisiva e impedir que situacións como as que vimos volvan a acontecer. Estivo ao lado de todas as persoas que contaron aquí a súa experiencia, e hoxe segue a beira doutras que continúan a padecer situacións semellantes. A súa forza é a da xente como esta, que unida e sobrada de razón, pide o respeto que lle deben. O que tentamos mostrar desde a Mesa pola Normalización Lingüística son tamén exemplos de cidadáns que defenden os seus dereitos lingüísticos, non? Na idea tamén de que os cidadáns que defenden os seus dereitos son os que logran mover o mundo, non? E así o podemos ver en diferentes situacións que temos recollido desde a nosa organización. Os galegos non temos ningún tipo de defecto de fábrica, como para non termos os mesmos dereitos lingüísticos que calquer outro cidadán. E que a ninguén prexudica que os galegos e as galegas poidamos vivir na nosa lingua. A ninguén prexudica e a todos beneficia que se cumpra a legislación e que se cumpran os tratados internacionais e que, por tanto, se garanta o dereito dos galegos e das galegas a vivirmos no noso idioma propio, que é o galego. Saberei coidarte, librareite de todo mal, dos enormes gigantes, dos monstruos da escuridade. Elevareite da man, matarei en mil liortas, todo que é meu, che darei, se fai falla, rezarei. No vello carreiro, todavía estarei, erguerei a ponce, nunca colgarei. Jamais a colgarei, jamais a colgarei, jamais a colgarei, jamais. Reservamento. Renuncia. Incultura. Raiva. Imponente. Desconsideración. E incomisión. Insultada. Indignación. Dentro de nada van facer 10 anos desde que as Irmandés da Fala reclamaron o lugar que correspondía ao galego esta terra. E desde hai máis dun cuarto de século temos un estatuto de autonomía e unha lei de normalización lingüística. Depois de tanto tempo, hai cousas que cambiaron pouco, mas tamén alcanzamos algúns logros. Todas as conquistas ao noso idioma foron sempre grazas á presión da sociedade que non se resigna. O que des ver aquí é unha mostra da vulneración dos dereitos lingüísticos na nosa historia recente. Coñecedes persoas que padeceron discriminacións por falar a súa lingua, a galega. Persoas que non puderon realizar actividades máis elementais. Persoas que as administracións ignoraron.
Vedes unha ferrolá expulsada da consulta médica. O alcalde dun concello onde o galego non é oficial, mas onde os veciños e veciñas falan e senten en galego. O xerente dunha empresa sancionada en plena democracia por usar o galego. A unha pella que quixo casar na súa lingua. A un traballador que gañou un preito para poder usar o galego no seu traballo. E a rapazas e rapaces que querían ler as texts e usar